Estamos con Edu García Bermo, un ex estudante do IES da Pobra do Caramiñal e monologuista profesional. Actualmente reside en Oviedo. Contanos, Edu, que instrumentos tocas? Danos unha definición. Eu toco a trompeta, en plan, é un instrumento feito de metal, no cal funciona con 3 pistóns e ten que... é un método denominado o método de 7 posicións, no cal con 7 posicións és capaz de tocar todas as notas da trompeta. Despois, como xa dixen, está feito de metal, ten varias bombas e chaves para sacarlle a auga. Vale, genial. Por que te decidiches pola trompeta e non por outro instrumento? Bueno, eu levo tocando a trompeta desde que tiña 8 ou 9 anos, en plan, debido a que, decime pola trompeta, debido a que cheguei, miña nai xa era música, en plan, xa practicaba música na casa, en plan, canta e toca o piano. E, bueno, eu iba con ela a veces ao conservatorio e tal, e un día dixeme se quería facer algo, dixenlle que sí, que a música me gustaba e tal, busquei, fun a probar o saxo e fun a probar a trompeta, en plan, dos dous quedame ca trompeta, eso foi o que marcou. Vale. Agora mesmo estás estudando para dedicarte á música de forma profesional? Para a música de forma profesional estou estudando unha carreira... Bueno, sí, podes dicir que sí, porque estou estudando musicología para ser profe de música e tal. Se vos referís a trompeta, non. Trompeta non estou estudiando agora. Sí, vale. Tocar trompeta como práctica ou solo porque che gusta interfire nos teus estudos da tua carreira? Non, a verdade que non, porque, en plan, a vida universitaria é bastante... Home, ten picos de estudio, pero é bastante light. Bueno, teño momentos, non piso para tocar, teño que ir a un centro destinado para eso, pero non, gustame tocar e sempre que teño algo de tempo gustame facelo ir ali a tocar. Vale, ben. Gracias á música conseguiches algún premio? Algún premio? O maior premio que podo conseguir a música é tocar cos amigos e tal. Se refires premio material así, propiamente, para min solo non, pero sí que no certamen galego de bandas, que se fai finales de novembro, sí que ca nosa banda, ca miña banda, que é a banda de Rianxo, sí que conseguimos segundos. Primeiro teño a espinita a espiña de non conseguir gañalo nunca. Gañaron o ano anterior a que fora empezar unha banda, pero así demos segundos, terceiros. Pero xa vos dixo, o maior premio é tocar cos colegas. Sí, sí, guai. Dime agora, que estilo de música pega máis coa trompeta? Home, o estilo de música, a mí o que me gusta é a música de banda e a música clásica de Beethoven, así, de Mozart, gustame moito, ainda que hai cousas que pegan coa trompeta e cousas que non. Se fora un estilo, o jazz, sí que pego bastante, pero eu prefiro a música de banda e tal. Igual as marchas ou así tamén son boas para ela. Vale, ben. Sei que vives en Asturias. Ali falase algo de galego ou botas de menos falalo? Bueno, a miña compañera do piso é de Vegadeo, en plan, que está fronteira con Galicia, polo que máis ou menos chapurré algo de galego e sí que algo falamos. Despois teño unha compañeira que se chama Rosalía, unha moi guai, saludos, en plan, sí, a veces sí que falamos, pero eso de falar galego como cos colegas ou así, sabes, que che sale impulsivo, é verdad que ás veces salen expresións ou así, pero que falar galego non. Vale, ben. Botas de menos o Insti da Pobra? Ou a Pobra en xeral? O Insti da Pobra, esta é unha pregunta interesante. A ver, o Insti da Pobra, é verdade que pasei ali moito tempo e nunca tive problemas e os profesores, hai algúns que teño bastante cariño e tal, pero o Insti é unha etapa que pasar e listo, botar de menos non, é a Pobra a verdade que sí, porque teño aquí amigos moi bons, en plan, sempre estuve moi a gusto aquí, despois sí que boto de menos, falar, salir por aquí, en plan, ir a xogar a algún sitio, non sei que, alguna pachanga cos colegas, sí, pero a verdade que en Oviedo tamén encontrei o meu sitio, estou moi a gusto. Vale, ben.
Ti que fixeches os 21 días co galego, podes emitir unha breve opinión sobre esta actividade? Unha opinión sobre entiendes con galego, estás a ver? Sí, tanto boa como mala. A ver, o interés con galego está ben para facelo, pero facer un traballo sobre el, vale, sí, igual eu o faría en primeiro de eso, que cando menos desarrollado temos o tal, en primeiro e segundo sí, pero en primeiro de bachiller, de bacharelato, xa temos, hai moitas cousas que temos xa de abaixo, de raíces así que arrastramos, sí que é verdad que arrastramos, pero é difícil xa de cambiar, en segundo bachiller xa eu fixo no ano pasado é prácticamente imposible, porque tes entre selectivo, o traballos que facer e tal, facer o 21 días é bastante complicado, eu faría o primeiro deso o segundo. Sí, ben, moi ben. Agora poderías decirnos algo, algunha frase ou algo así reivindicativa, así mirando a cámara, de maneira informal. Alguna frase reivindicativa? Bo, a ver, pos chavales que van a ver isto, que van ser os do blog, momentos máis. Solo decirvos que o instituto está ben, que tal, pero que tendes unha vida despois, é que a verdad é que a vida universitaria, eu fun pa fora, levo 3 meses, é verdad, pero é unha pasada. É unha pasada porque conoces moita xente coa que falas, xente coa que sales, tes mil cousas. É verdade, xa como dixen antes, que tes picos de estudio e tal, que é verdad que costa, porque agora teño que estudiar para os exámenes de enero, pero, de xaneiro. Pero a verdad que é unha pasada a vida universitaria. Disfrutar do instituto, disfrutar de todo, pero a vida que vos ven, ides flipar. E se podedes salir de Galicia, moito mellor. Moi ben, Edu. Moitas grazas polo teu tempo, e xa che ensinaremos a entrevista cando saia no blog, completamente editada. Perfecto. E moitísimas grazas. A vos.